A figura de Xela Arias, homenaxeada no Día das Letras Galegas deste ano, adoita asociarse con tres ideas, ou, cando menos, viña asociándose ao longo destes anos con tres ideas. Unha, a central, era a escritura de poesía, actividade pola que foi máis coñecida. A outra, a actividade como traductora, como editora. E a outra, unha circunstancia biográfica que foi o seu falecemento temperá, a idade de 41 anos. Xela Arias asociábase tamén durante estes anos a unha reivindicación constante da súa obra, da súa presenza en antoloxías, no canon, mesmo na nómina de homenaxeadas co Día das Letras Galegas, unha figura reivindicada. En calquera caso, Xela Arias é unha figura poliédrica, unha figura moi complexa, moi singular, que viviu a cultura do seu tempo con intensidade, que fixo da independencia e da liberdade principios da súa vida. Unha vida que comeza no ano 1962 en Ortoá, en Sarria. Ela naceu na Granxa de Barreiros, un proxecto que fundara Antonio Fernández López para integrar o contacto coa vida rural, as experiencias agrarias no ensino, e onde daba clase o seu pai, Valentín Arias. Os pais de Xela, Amparo Castaño e Valentín Arias, eran de Sarria, os dous. Eran unha familia galeguista, unha familia culta, ele era o mestre da escola, e os primeiros anos de Xela transcorreron nese ambiente, nun ambiente rural, vinculado pois, a esa aprendizaxe primeira desa vida na Granxa Escola. No ano 1965 a familia trasládase a Lugo. Trasládase debido a un novo destino laboral do seu pai na Granxa de Arxeriz. Ali a familia, unha Xela aínda moi nena, tivo o seu primeiro contacto coa vida urbana. Xela escolarizouse no colexio Fingoi, e neses primeiros anos a lembranza familiar que dela ten a súa nai é dunha nena que xa está sempre con libros, unha nena que está desde moi cedo escribindo. Ela mesma dixo de si propia que se recordaba sempre escribindo. No ano 1969 a familia trasládase de novo. Trasládase neste caso o que será a súa cidade definitiva, a cidade na que acabará asentando, en Vigo. Nun primeiro momento Xela escolarízase nunha escola tamén rural dos arredores a que fora destinado Valentín, a escola de Sárdoma. A familia instálase nunha cidade que nos anos 70 é unha cidade de aluvión, unha cidade que está vivindo un proceso de reconversión industrial, e pouco a pouco vai asimilando un xeito de vida que si xa é claramente urbano. Xela reivindicou moitas veces ese fondo urbano vivencial, pero iso non significou que renunciase nunca aos seus vínculos con Sarria. Destes primeiros anos en Vigo data un relato do que se leva falado e co que Xela Arias gañou no ano 1973 o cuarto concurso O Facho, a fraga dos paxaros faladores e a fraga leopardicia. É un relato rebordante de imaginación, o relato dunha nena que demostra, aparte desa imaginación rebordante, demostra un dominio, un gran dominio da lingua, da súa plasticidade, un dominio da lingua galega inusual naquel momento,
porque a lingua galega non formaba parte dos currículos educativos. Xela Arias vive a adolescencia en Vigo, matricúlase no Instituto Castelao, no barrio do Calvario, que non era o instituto que lle correspondía, tiña outros máis preto da súa casa, pero elixiu este por tratarse dun instituto mixto. Foi unha escolla dunha nena adolescente que xa nesa idade daba mostras dunha personalidade moi marcada e dunha vontade de tomar as súas decisións. No Instituto Castelao viviu unha crise de adolescencia que implicou unha actitude rebelde contra todo, contra case todos, un desexo de emancipación e un abandono dos estudos. Uns estudos que deixou en terceiro de bacharelato, non chegou a examinarse en COU, no que sería hoxe o segundo de BAC. Ela dixo que preferira a rúa que as aulas, que abandonara as aulas pola rúa, na rúa, nese momento, no Vigo de finais dos anos 70, comezos dos 80, estaba tamén a explotar un movemento coñecido como a Movida, un movimento de creación musical, artística, tamén de formas de ocio descoñecidas até o momento. Eran uns anos marcados pola liberdade creativa e tamén de actitudes. O cuestionamento das cousas e o afán de independencia estaban xa aí, non eran xa un selo que Xela Arias imprimira claramente a súa vida. Neses anos 80, convulsos, nunha cidade que ela ten dito revolcada, uns anos de disidencias, prodúcense descubertas para Xela, a cultura alternativa, a música, a noite. E neses anos ten tamén lugar o que sería a sinatura do seu primeiro contrato laboral, que supuña a súa emancipación. Xulián Maure, amigo da familia, acababa de fundar no ano 1979 unha editora que el concebía como unha editora generalista, moderna. Refírome á Edicións Xerais de Galicia. E Xulián Maure contratou a Xela Arias para a súa empresa, para unha empresa que estaba estreando un novo local, que estaba en fase de creación e expansión, nun primeiro momento para atender tarefas administrativas. Xela Arias dominaba dos competencias importantes para desenvolver ese traballo. Unha delas era a mecanografía, sabía escribir daquela anos 80 a máquina, e a outra fundamental tamén era o seu dominio profundo do galego, que lle viña neste caso por razóns familiares, desde logo, máis que por razóns relacionadas co ensino. Non, o ensino non proporcionaba aínda esa formación. Pois o que comeza sendo un aprendizaxe, un traballo burocrático, administrativo, de atender o teléfono, de recibir xente, de facer o arquivo de prensa, acabou sendo unha profesión para Xela Arias, unha profesión que desenvolveu alí nas dependencias de Xerais durante 10 anos e que logo prolongou como freelance uns anos máis. Acabou aprendendo un oficio que coñecía tamén o seu pai, o de editora, o de correctora de estilo, o da persoa que recibe un manuscrito, un mecanoscrito, e acaba dándolle forma para que iso se convirta na maqueta dun libro. E acabou ademais implicándose na toma de decisións editoriais
que tiña que ver, algunhas delas, coa literatura infantil e juvenil. Refírome á colección Xabarín. Era un mundo por construir, o que se estaba vivindo naqueles anos, tanto no terreo editorial como tamén no mundo da cultura. E aí neses anos 80, neses primeiros anos 80, cando Xela Arias comeza a dar a coñecer a súa poesía, que foi ao final a actividade pola que foi máis coñecida, e desde logo a nivel de escritura foi a súa principal dedicación. Comezou a dar a coñecer as súas composicións nas plataformas que había, nun momento no que o tecido editorial era aínda moi pobre. Nas revistas, na revista Dorna, que se acababa de crear, na revista Festa da Palabra Silenciada, que creara María Xosé Queizán no ano 83, en Carel, en Tintimán, pero tamén nas páxinas dos xornais, algo que era habitual no momento. Publicou na Nosa Terra, en numerosas ocasións en Faro de Vigo, e nos fanzines. Os fanzines eran publicacións afeccionadas, artesanais, moi comuns naquela época. Publicou en Catarsis, As follas de Sísifo. O feito de publicar en medios que podemos chamar alternativos, claramente, permitíalle moitas veces unha maior liberdade á hora da composición da páxina, á hora de colaborar con ilustradores, como eran o pintor Xosé Guillermo, Pedro Sardiña, Ángel Huete, facían que os seus poemas chegarasen moitas veces coa disposición de collage, que era algo tamén moi en moda naquela época. Esta primeira poesía é unha poesía dunha voz en formación, pero na que se identifican aínda xa algúns trazos de maneira clara. O afán de experimentación gráfica, pero tamén temática e gramatical. O ambiente urbano, que é un trazo que individualiza a Xela na súa xeración e de maneira clara na poesía galega, e tamén a capacidade para crear imaxes sorprendentes. Neste momento tamén comezan os seus primeiros recitais, algo moi de época, igualmente. Algúns destes recitais mostraban xa o compromiso político da autora. Estou a pensar no que se celebrou no ano 82, despois dun mitin contra a entrada de España na OTAN. E aquí temos xa outro trazo que caracterizou sempre a Xela Arias, que foi a disposición a poñer a súa voz poética o servicio e no apoio de causas diversas. E unha delas era a oposición á entrada na OTAN. Nos primeiros 80 comeza tamén a asistir ao que acabaría sendo unha das súas citas, convocatorias puntuais, o Festival da Poesía no Condado. A este festival que era un lugar de encontro, ademais, entre poetas non só galegos, senón tamén de outros lugares do Estado, de Cataluña, de Euskadi, tamén de Portugal. Asistiu de maneira prácticamente regular desde o ano 1983. Vemos logo que ao longo dos anos 80 xa se conforma unha escritora con vocación de participar de maneira activa na cultura do seu tempo. É unha autora que no ano 1986 publica o seu primeiro libro, Denuncia do equilibrio. O libro recolle textos, algúns textos que xa eran coñecidos porque foran publicados en revistas, e está datado en 1984, é dicir, en 84 tiña xa pechado ese poemario. O deseño deste poemario é moi particular. Aparece publicado nunha colección de poesía de Xerais, en vento branco, pero o deseño das páxinas é do pintor, amigo e colaborador Xosé Guillermo. Nel Xosé Guillermo fai un collage entre imaxes e textos de Xela. O título é anticipatorio da temática
non só da obra, senón de toda a súa poesía, o afán de denunciar falsos equilibrios, falsas ordes, situacións aparentemente ordenadas que no fondo escondían conflitos sociais, conflitos humanos, conflitos da vida cotiá. Quizás houvese que escoller un trazo para caracterizar este libro, eu diría que a experimentación non só gráfica, tamén as pegadas vanguardistas que se perciben nel, o estiramento da linguaxe, a sintaxe forzada, as extrañas colocacións de pronomes que dan lugar a neoloxismos empuxadamente, ou, noutro caso, o neoloxismo voluptuoseando, unha linguaxe que causa extrañeza, que causa admiración en quen lé. E xa neste primeiro libro aparecen dous elementos de maneira moi nítida. Unha é a ambientación urbana, a estética urbana, da que xa fixen mención. E a outra é a capacidade para crear imaxes sorprendentes, tomadas moitas veces do mundo animal, que dotan o texto de forza, de irracionalidade. Poño dous exemplos: peixes, lubinas, caranguexos, ou cabalos desbocados polas praias da cidade. Imaxes poderosísimas que estarán presentes ao longo de toda a súa poesía posterior. O libro, publicado no ano 1986, afastábase de maneira clara do que nos manuais de literatura se estuda como poesía dos 80, é dicir, como a poesía dominante nos anos 80, que era unha poesía culturalista, con moita referencia a citas, a referencias intertextuais, temas clásicos, linguaxe moi depurada. Non ten moito que ver a estética deste primeiro libro con iso. No mesmo ano dátase outro proxecto poético, o libro Lilís en pistolas, que, digo, en 1986 quedou finalista do Premio Esquío, e que a autora non quixo posteriormente publicar. É un dos libros inéditos dos que habitualmente se fala cando se fala da poesía de Xela Arias, que ela desbotou. De igual maneira que desbotou un libro do que dá noticia Valentín Arias na cronoloxía que fixo da súa filla, Maldito Lindo, e que el data en 1988 e que tamén foi, por algunha razón, desbotado para a publicación. Así transcorre poéticamente a década dos 80, na que Xela Arias experimenta tamén noutro terreo artístico que sempre foi moi querido por ela, e que foi a música. Tamén un terreo artístico que tivo unha presenza moi importante na cidade de Vigo nos anos da movida. A parte de afeccionada á música, asidua de concertos, de locais, Xela Arias achegouse como creadora a ela. Nos anos 80, a finais da década dos 80, chegou a colaborar cunha banda viguesa de rock, Desertores, compoñendo letras para os seus discos e para os seus concertos. Letras en castelán, que era a lingua da banda, letras como coges el bolso, déjenlo caer, que me dejes en paz, letras moi da estética da época. Con Desertores colaborou tamén nun par de concertos no Festival da Poesía no Condado e nun instituto. É un momento no que tamén Xela Arias comeza a experimentar a relación da poesía con outras formas de expresión artística. Dos 80 parte tamén outra das
dedicación importante na súa vida, que foi a traducción. Xela Arias foi unha pioneira na traducción en Galicia, como tamén o foi o seu pai, Valentín Arias. As primeiras traducións datan dos anos 80, apareceron en páxinas de revistas. Un caso son os versos do libro Caballum, do seu admirado Carlos Oroza, poeta oral, performer. Xela Arias traduciu do castelán, traduciu do portugués, pero tamén do inglés, do francés, do italiano. Eran traducións individuais, en algún caso, en coautoría, noutros, ou con grupos de colaboradores, coa axuda de grupos de colaboradores. Traduciu Camiño de Perdición, O derradeiro dos Moicanos, Drácula, Contos ao teléfono, Venus Negra. En fin, unha listaxe importante de obras. Ademais, creo que habería que destacar, alén do recoñecemento que tivo con 2 premios, un concedido pola Sociedade da Lingua Portuguesa, un recoñecemento internacional importante para o galego no momento, e outro pola Xunta de Galicia, creo que o que hai que destacar é como Xela Arias viu que a traducción era necesaria, que era necesaria para a normalización da lingua, que era necesario crear un corpus de obras que puidesen ser lidas en galego, de obras da literatura universal, e como se puxo tamén o servizo desa causa e como se implicou nesa creación. Nese sentido, a figura de Xela non ten tanto que ver coa desa poeta que traduce de maneira ocasional, voluntarista, senón que ten que ver máis co que hoxe coñecemos, obviamente con todos os matices, como unha traductora profesional. No ano 1990 aparece o segundo libro de Xela Arias, que constitúe unha novidade editorial, pero unha novidade tamén na súa traxectoria. Tigres coma cabalos é un libro que combina fotografía e texto. As fotografías son de Xulio Xil, que foi quen lle propuxo facer unha colaboración. Xulio Xil foi durante anos parella de Xela Arias, pai do seu fillo Darío, e foi quen a animou a se implicar neste proxecto de fotografías de corpos espidos, entre eles o da propia escritora, e poemas. O que procuraban era, e diso deixaron constancia, era unha exploración do diálogo entre dúas linguaxes. Así foi o proceso do libro. Por unha banda, elaboración das fotografías, por outra dos textos, intercambio, e o produto foi, por un o libro, e por outro, unha exposición inaugurada en Vigo e que circulou por varias localidades de Galicia. Os temas seguían sendo os temas da poesía de Xela, as relacións humanas, o conflito, as tensións, a atracción, a paixón, e o escenario seguía sendo un escenario urbano, un escenario noctámbulo, marxinal, ás veces. A linguaxe de Tigres coma cabalos segue a ser tensa e brillante na experimentación e na creación de imaxes, xa no propio título, Tigres coma cabalos. A recepción deste libro, a verdade é que foi bastante controvertida. Foi ben recibido por algúns sectores como novidade, era unha novidade editorial absoluta, unha edición moi coidada, apareceu en Edicións Xerais de Galicia, fora de colección, en papel cuxé, tapadura, pero o feito de que no libro aparecesen corpos espidos e sobre todo que aparecese o corpo espido da propia autora non foi sempre ben entendido. Deu lugar a lecturas, algunhas delas
dicía o Xela Arias en clave libidinosa, que a disgustaron profundamente, e sobre todo a lecturas que se centraban máis no corpo, nos corpos e no corpo que no texto, e que cando lían o texto facíano nunha clave erótica que non había realmente no libro. O propósito de Xela Arias e de Xulio Gil non era facer un libro de poesía erótica, senón era facer un libro no que dialogasen fotografías e textos sobre corpos. En calquera caso, un libro 1990, que xunto coa súa exposición tivo un longo e controvertido percorrido. Estamos xa nos anos 90 e aquí prodúcese unha viraxe na dedicación profesional de Xela Arias, que decide deixar o que fora o seu oficio e a súa profesión até o momento, o de editora, e regresar ás aulas. Unhas aulas que abandonara nos anos 80, que deixara polas rúas e que as que regresa para, primeiro, facer a proba de acceso á universidade para maiores de 25 anos, que era un requisito, e matricularse en filoloxía hispánica, tal vez nun afán de diferenciar o que era a súa obra do que era a súa profesión, na Universidade de Vigo. É unha nova etapa vital para ela, un momento no que contrae matrimonio con Xulio Gil, é un momento no que compatibiliza os seus estudos co traballo para editorial, para Xerais, pero xa fora das súas dependencias, e no que se produce un feito fundamental na súa vida, que é o nacemento do seu fillo Darío no ano 1994. Anos, polo tanto, intensos, nos que compatibiliza actividades diversas, no que segue a participar en proxectos colectivos, en recitais, en publicacións, en nos que tamén experimenta coa narrativa. Nos anos 90, comezos dos anos 90, publica un relato que sí, para un libro de relatos eróticos que fora un proxecto de Víctor Freixanes, contos eróticos elas, que tiña o seu volume correspondente Contos eróticos eles. Bueno, é un libro no que pretendía, así o afirmaba Víctor Freixanes, indagar e ver en que medida se podía falar dunha literatura erótica feminina. E un proxecto que Xela Arias acepta como un reto máis. Durante estes primeiros anos da década traballa tamén nunha colección de relatos titulada Non te amola, impresións de infancia, da que deixa constancia o seu pai, Valentín Arias, na súa biografía. Fala de que mesmo chegara este proxecto a recibir unha subvención para unha publicación que non se chegou a levar a cabo. O libro foi recuperado neste ano, en 2021, para a súa edición. Nel, Xela Arias configura unha voz infantil adolescente e recorda os seus anos de infancia, en Ortoá, en Lugo, o seu traslado á cidade, vivencias familiares, unha peza, como digo, singular, absolutamente singular no que é a súa traxectoria. E bastante singular foi tamén o libro que apareceu no ano 1996, Darío a diario. Un libro que ela non só dedica ao seu fillo, senón que en algún momento declara que non foi inicialmente concibido tanto como un libro, senón como un manifesto íntimo que el lle quería transmitir ao fillo Darío. Nesta obra, que comeza Imos meu ben camiñar sereo polas cidades en ramplas nas aceras, comeza falándolle o fillo, é un poemario en segunda persoa dirixido a él,
Neste libro, digo, Xela Arias, primeiro, introduce o tema da maternidade, escasamente tratado na literatura galega, e introduce dunha maneira absolutamente innovadora, porque lonxe de idealizalo, lonxe de idealizar a figura da nai, a experiencia, o que fai é tratalo con naturalidade e tratalo desde a cotidianeidade, desde ese a diario, desde o que vive a chegada dese novo ser. No libro desvincúlase a maternidade de ideas preconcebidas, é dicir, reivindícase unha maternidade que non está vinculada necesariamente a unha experiencia biolóxica. É un libro no que transmite a Darío, a ese Darío receptor, unha serie de valores relacionados coa liberdade, coa independencia, e que elabora unha linguaxe moi particular, moi diferente a esa linguaxe dos dous libros anteriores. Hai vocativos, afectuosos, meu ben, rei, porque é un libro no que coa sinceridade dunha nai e coa naturalidade da vida cotiá se dirixe ao seu fillo para transmitir a maternidade como unha experiencia propia das mulleres. E aquí Xela Arias está a dialogar implícitamente cos feminismos da época que reivindican precisamente iso, non? A experiencia, a vivencia propia da maternidade. Son anos, logo os anos 90, intensos en experiencias, en formación, como son tamén os anos fronteirizos co novo milenio e os primeiros anos dos 2000, nos que Xela Arias comeza, este outro feito importante na súa biografía, comeza a traballar como profesora sustituta de lingua española e literatura, obviamente, en varios institutos de Galicia. Os primeiros anos foron especialmente itinerantes, porque o que estaba era a cubrir sustitucións en destinos. O seu primeiro foi Santa Comba, o seu último, xa unha interinidade, foi Cangas. Xela Arias entregouse con entusiasmo, con dedicación a esta nova profesión. Implicouse nela, procurou a comunicación co seu alumnado, a complicidade mesmo co seu alumnado, e foron uns anos que as persoas que os compartiron con ela recordan unha Xela feliz con esa nova profesión, unha profesión de madurez, elixida na súa madurez. A vida de Xela Arias, como se pode ver, marca os seus propios tempos, non os tempos ou os ritmos que viñan marcados pola sociedade. En estes primeiros anos, estou a falar sobre todo de 2001, pero sobre todo de 2002 e os meses que viviu de 2003, implícase en novas causas, en novos compromisos, porque foron anos de axitación nas rúas en Galicia, de axitación por dous acontecementos contra os que se revolveu a sociedade. Un deles foi o afundimento do Prestige, a xestión da crise do Prestige, que deu lugar a un movemento nunca máis sen precedentes, creo que na historia da cultura galega e tamén das reivindicacións galegas. É un movemento no que a cultura, e en concreto a poesía, tivo un papel importantísimo.
Neste sentido, Xela Arias implicouse en recitais colectivos, mesmo na organización xunto con Xosé María Álvarez Cácamo dun recital no Paz de 4x4 de Vigo, e en dúas das publicacións conxuntas que se fixeron de poesía contra a Marea Negra. Outro conflito no que ela tamén puxo a poesía ao servizo dunha causa foi a guerra de Irak. A invasión de Irak, que deu lugar a unha guerra moi contestada tamén pola sociedade. Ela participou nunha manifestación en Vigo e mesmo leu na lectura dun comunicado final. Nestes anos hai dous acontecementos que foron adversos ou cando menos dificultosos para Xela. Un deles ten que ver coa ruptura da súa relación con Xulio Gil, a que pon fin no ano 2002, e outra ten que ver cunha enfermidade. A Xela Arias lle descuberto o virus de hepatite C, portadora do virus de hepatite C, o que lle supón tomar a decisión de someterse a un tratamento, o que finalmente acaba accedendo. Un tratamento que, como deixou testemuño o seu compañeiro, amigo, editor Fran Alonso, foi efectivo, logrou erradicar o virus do seu corpo, pero Xela non puido xa disfrutalo, porque cando chegaron os resultados desas analíticas, Xela xa falecera. É unha fatalidade, non, que relata Fran Alonso no libro, na súa colaboración no libro Xela Arias, Quedas en nós. En calquera caso, ela afrontou ese tratamento, continuou coa súa docencia, continuou cos seus proxectos, cos seus recitais, e publicou o seu derradeiro libro en 2003, Intemperiome. Un libro no que se atendemos aos textos que fora dando a coñecer debía de levar tempo xa traballando. É un libro no que xa desde o seu título leva a linguaxe até o extremo. Intemperiome, póñome a intemperio, póñome a intemperio, para falar de min. É un libro cunha estrutura moi diferente aos anteriores, formado por un poema moi longo e varios poemas en dúas seccións que son en realidade poemas consigna, poemas brevísimos, ás veces case lemas. Un libro cheo de espazos valeiros, semella resultado de unha experiencia da que ela tira unhas conclusións, que estaba presentando xusto cando a sorprendeu a morte. Tiña de feito un recital programado para unhas semanas despois. Acababa de estar no Diario Cultural da Radio Galega falando dese libro. Por lo tanto, foi un libro cuxa lectura se veu sorprendida polo falecemento repentino de Xela Arias. É un libro cuxos textos ela quixo achegar de novo a linguaxe musical. E aquí vou facer referencia xa para ir rematando a unha anécdota cun final obviamente infeliz, pero sorprendente. Xela Arias intentara varias veces traballar con textos de Intemperiome con bases musicais. Fixera a finais dos anos 90 con Alberto Conde, máis adiante con Antón Pulido Cid, e
no ano 2003 estaba a traballar con Fernando Abreu, que naquele momento pois viña da improvisación libre, para un espectáculo poético musical. Entón, nese xeito de traballo, Fernando gravou a Xela Arias. Era unha grabación de traballo, en realidade, por iso falo de fatalidade, de sorpresa. Gravou os seus poemas, case todos os poemas de Intemperiome, menos o primeiro, porque era moi extenso, pero gravounos para traballar con eles e para compor a música dese espectáculo poético musical. Pois ben, ese rexistro, que era un rexistro non de artista, non con vocación estética, senón de traballo, acabouse fatalmente convertendo nun verdadeiro documento sonoro, nun dos últimos rexistros sonoros. Ese é o do Diario Cultural, a entrevista de Ana Romaní, da voz da autora, cunha vocación pública, refírome. Ese proxecto foi retomado neste ano. Bueno, a música de Fernando Abreu coas grabacións de Xela foron interpretadas nalgúnha ocasión, pero este ano Edicións Xerais de Galicia inclúe na reedición de Intemperiome un DVD coa música de Fernando Abreu e outros acompañantes e a voz orixinal de Xela Arias. A morte inagardada sorprendeuna un 1 de novembro de 2003. Obviamente causou unha tremenda conmoción no mundo da cultura. Esa conmoción eu creo que deixou un pouco en suspenso a lectura da súa obra, da que se estaba a falar, porque acababa de saír. Eses meses de 2003 e sobre todo o ano 2004 estivo marcado polas homenaxes, unha homenaxe que diferentes institucións lle renderon en Vigo, e a publicación do libro colectivo Xela Arias Quedas en Nós, que coordinou o seu pai Valentín Arias. A partir de aí, Xela, como dicía ao comezo da miña intervención, foise convertendo en, por unha banda, escritora esquecida, escritora cuxos libros empezaban a estar descatalogados. En realidade non estiveron a disposición das lectoras e dos lectores hasta que apareceu a Poesía Reunida en 2018. Por unha banda era reivindicada, era recordada, por outra non se podía ler. Transcorridos 10 anos da súa morte, comezou a ser reivindicada para lle dedicar o Día das Letras Galegas. De feito, houbo 2 ocasións anteriores a esta na que se presentou a súa candidatura. A plataforma feminista Asega dedicoulle a súa homenaxe alternativa o Día das Galegas nas Letras en 2019. Isto fainos pensar nunha Xela Arias que durante moito tempo foi máis quizáis falada que lida, ou puido ser máis falada que lida e máis reivindicada que estudada, non? Por unha serie de razóns obviamente alleas a ela, incluída a biográfica. En calquera caso, hai recoñecemento a hora de valorar o papel de Xela prol da modernización da cultura galega, non? Hai unanimidade a hora de recoñecer iso. E creo que tamén debe haber a hora de recoñecer a súa contribución á renovación da poesía galega, tanto en formas como en temas, na concepción da propia poesía. A súa é unha voz moi orixinal, que resulta difícil emparentar con outras, resulta moi difícil buscar similitudes. Quizáis por iso a figura de Xela está, se non ausente, descolocada nos manuais.
E tanto a súa obra como a súa vida está caracterizada, creo que por un trazo, non? Que a vocación de liberdade e a vocación de independencia. Creo que independencia, palabra que ela utilizou tamén moito na súa poesía, independenciome, é un bo resumo da súa traxectoria, tanto literaria como vital.